Resto de compañeros de corporación, as familias que nos acompañades, aos alumnos que hoxe están participando neste pleno infantil e que son de cuarto, quinto e sexto de Caión. Creo que en total son 33 alumnos destos tres cursos de Caión e tamén aos profesores que os acompañan. E quero tamén, pois, darlle a benvida ás tres profesoras de Sicilia, que acabamos de ter unha reunión con elas, que están participando nun programa Erasmus no centro de Caión. Tamén saudar aos alumnos do EPIA que están hoxe formando parte do público. Por eso, benvidos a todos, ter os que estades aquí, aos que participastes para poder preparar este pleno e aos que nos están seguindo desde os centros escolares ou desde as súas casas. Que importancia ten este pleno? Pois este pleno ten importancia, primeiro, que é o segundo pleno. Tuvemos o primeiro, creo que foi no mes de maio, non, secretario? 23 de maio. O 23 de maio. E, bueno, creo que é un tema importante que os nenos, nenas e adolescentes poidades participar, expresar e comentar as vosas inquedanzas e o que vos gustaría pois que se fixera nos vosos centros escolares ou no Concello en xeral. De acordo? Bueno, vamos entonces. O tema principal que imos a tratar hoxe refírese aos parques infantís no Concello de Laracha. Temos en todo o Concello 22 parques infantís, distribuídos pois en distintas zonas, e temos en todas as parroquias, excepto a parroquia de Coiro, que é o proxecto seguinte que vai para a construcción dun novo parque infantil. Pero non só a construcción do novo parque infantil en Coiro, senón o arranxo de outros 5 parques, que é o de Vilaño, o do Cruceiro de Lendo, o da Porta Santa en Paiosaco, que está ao lado do Centro Sociocultural, e tamén o que está na Praza do Concello. O sea que son, en total, 5 actuacións en parques infantís. E queríamos, pois, recordar os puntos do orden de día que imos a tratar. Primeiro, resumo do primeiro pleno da infancia e adolescencia do Concello de Laracha, como decía Rocío, que se fixo o 23 de maio deste ano 2025. Dar conta do recoñecemento de Laracha como cidade amiga da infancia. E a remodelación e a construcción dos parques infantís, e cerraremos con rogos e preguntas. Entón, doulle a palabra a Rocío e vamos xa a facer un resumen do que foi o primeiro pleno. Volvo a dicir, moitas gracias a todos por estar aquí, benvidos, espero que citara a todo o mundo. E nada, esperemos pois que sea de voso agrado, e eu creo que vai resultar moi positivo escoitar as iniciativas que nos van a plantexar. Por eso, gracias a todos por estar. Bos días a todos. O pasado 23 de maio celebrouse o primeiro pleno da infancia e adolescencia do Concello de Laracha, no que falamos sobre a remodelación do edificio interxeracional, coñecido por todos como edificio de servicios múltiples. Neste pleno participaron 19 nenas, nenos e adolescentes de cuarto, quinto, sexto dos tres CEIPs e de primeiro a segundo da ESO, así como representantes do EPIA, do Espacio de Participación da Infancia e Adolescencia da Laracha, que viñeron ata aquí, á Casa da Cultura, en representación de todos os nenos, nenas e adolescentes do noso concello. A ese primeiro pleno da infancia e adolescencia trouxeron os vosos compañeiros e compañeiras diferentes propostas para a distribución, decoración e usos das diferentes aulas do edificio interxeracional. Delas tomamos boa nota desde o grupo de goberno para telas en conta á hora de facer as obras. Podemos dicirvos que estamos traballando nelas porque queremos que todas aquelas que sexan factibles se fagan realidade e en algunha imos precisar da vosa axuda. <clears throat> Vou enumerar algunha para recordalas. Decoración das diferentes salas acordes ás actividades que nelas se van levar a cabo. Por exemplo, decorar as paredes da aula de informática con debuxos da temática, nas salas de atención temperá, decoración con debuxos infantiles, pictogramas, globos, na aula de Educa en Positivo, colores cálidos que faciliten a concentración. Na aula do EPIA, decoración con grafitis, mobiliario que permita facer reunións de traballo, ter momentos de lecer. Crear un club de xogos de mesa. Enciclopedias de xogos para os nenos, para que os nenos e nenas ensinen xogos actuais aos maiores e os maiores ensinen xogos de antes á rapazada. Sesións de contacontos dos avós para os nenos. Decorar as paredes con fotos de historia e lendas na cafetería. Actividades de zumba, cociña, un espazo onde poder reunirse a mocidade. Moitas destas propostas non poden ser de momento unha realidade porque as obras do edificio comezaron en setembro e para a decoración e equipamento co mobiliario aínda quedan uns meses. Por eso non vos podemos amosar resultados neste pleno. Non obstante, nós seguimos traballando en todas esas propostas vosas e antes de decidir farémosvos algunha consulta. Farémosvos chegar a través dos representantes do EPIA e a través dos colexios algunha convocatoria para algunha xuntanza e que poidades tanto vós, os que estades aquí, como os vosos compañeiros e compañeiras que non puideron vir e que seguro algúns nos están vendo polo streaming, axudarnos a elixir. Tamén escoitamos naquel pleno outras propostas nas que xa estamos a traballar para poder poñer en marcha porque para elas non precisamos dese edificio interxeracional, porque as actividades interxeracionais poden levarse a cabo en moitos lugares, en calquera parroquia. Queremos organizar contacontos de avós, que os avós ou avoas de algún de vós ou de algún dos vosos compañeiros veñan contar contos, lendas aos nenos, nenas e adolescentes de Laracha. Outra vez imos precisar da vosa axuda. Quen coñece avós ou avoas que poidan contar contos? Seguro que moitos de vós. Como nolo podedes facer saber? Pois nun buzón de suxerencias que imos deixar nas bibliotecas da Laracha, Paiosaco e Caión. Alí poderedes deixar tanto as suxerencias para os contacontos como calquera outras ideas que suxeristes nese primeiro pleno ou calquera que se vos poida ocurrir. Ese buzón tamén será para que deixedes alí calquera desas propostas. Hasta aquí o resumen do primeiro pleno. Moi ben. Pasamos ao segundo punto que configura a orde de día, que é dar conta do recoñecemento da Laracha como cidade amiga da infancia. O pasado luns 24 de novembro, a Secretaría Permanente de Cidades Amigas da Infancia recoñeceu a 19 municipios de toda España como cidade amiga da infancia. Dous deles están en Galicia e un deles é a Laracha. Este é un recoñecemento ao compromiso do noso concello cos dereitos da infancia. UNICEF recoñece os concellos como cidades amigas da infancia porque están comprometidos coa defensa dos dereitos da infancia mediante a toma de medidas concretas e a escoita das súas opinións na toma de decisións. Este recoñecemento anima as localidades a crear contornas máis seguras, protectoras e participativas que beneficien o pleno desenvolvemento da infancia, aliñándose cos principios da Convención dos Dereitos do Neno. Na liña destes principios de UNICEF, desde o Concello, elaboramos un plan local da infancia para o que se contou coa participación dos nenos, nenas e adolescentes de todos os centros escolares do municipio e que foi aprobado polo Pleno da Corporación no ano 23. Nese mesmo ano, tamén se constituíu un espazo de participación da infancia e adolescencia, o EPIA, que se reúne cada 15 días e no que tedes cabida calquera de vós, calquera nena, neno ou adolescente de 9 ata os 18 anos. Fai uns meses, en maio deste mesmo ano, celebramos aquí mesmo o primeiro pleno da infancia e adolescencia, outro espazo onde poder escoitarvos. Nese pleno ratificábamos cos compañeros que naquela ocasión estiveron aquí como portavoces de toda a rapazada da Laracha a solicitude a UNICEF do recoñecemento da Laracha como cidade amiga da infancia. Hoxe, 2 de decembro de 2025, celebramos o recoñecemento da Laracha como cidade amiga da infancia e comprometémonos a seguir traballando polos dereitos da infancia tendo os nenos, nenas e adolescentes no centro das nosas propostas. Noraboa a todos, porque este recoñecemento non sería posible sen a vosa participación, implicación e compromiso. Eu quería añadir gracias, gracias de verdade a todos os que participastes, porque é un recoñecemento importante para o Concello de Laracha, para os nenos, nenas e adolescentes actuales e para un futuro, porque a idea é dicir, é que poidamos seguir mantendo este recoñecemento. De feito, vaise facer a entrega dentro duns días. En Unitec en Madrid, creo que é por unha duración de 4 anos. De 4 anos, e, bueno, a partir de aí pois, hai que poñer moitas actividades en marcha para que a Laracha pois siga contando, é dicir, como un dos concellos como cidade amiga da infancia, porque a verdade xa vedes que son moi pouquiños a nivel en Galicia, solo dous que se acaban de recoñecer, e moi poucos a nivel de España. É dicir, en España pasamos de 8.000 concellos. O sea, creo que foron 19, non? Os que se otorgaron agora. Por eso, é un traballo de todos e moitas gracias en conxunto. De acordo? Pasamos ao terceiro punto, que é escoitar as vosas aportacións do tema central do día, que son os parques infantís. Neste apartado, pois, procedemos a coñecer as propostas de cada un dos centros e empezamos polo Colexio CIP de Caión. Teñen a palabra, en primeiro lugar, Sabela Lucero, Pedro Calviño e Xavier Rey, representantes do CIP Caión. Cando queirades. Bo día a todos e a todas. Somos Xavier, Pedro e Sabela, voceiros e voceiras do Colexio de Caión. E hoxe vimos aquí con moita ilusión para compartir convosco as propostas do noso centro para mellorar dous parques moi importantes do concello. O novo parque de Coiro e o que xa existe ao lado da Casa do Concello. Queremos presentarvos as nosas ideas seguindo tres eixes fundamentais: a seguridade, o desfrute e a inclusión. Empezo falando do que consideramos máis importante, a seguridade. Cando imos a un parque queremos divertirnos sen medo a facernos dano. Por iso pedimos que non haxa nin pinchos, astillas nin parafusos soltos, que todo estea ben colocado e revisado. No chan poñemos pavimento de coucho ou area limpa, porque se caemos amortigua e non doe tanto. Tamén nos parques nos parece importante que haxa boa iluminación. Así no inverno, cando escurece antes, podemos xogar con tranquilidade. E como vivimos en Galicia, xa sabedes, choiva, vento e sol forte no verán. Por iso propoñemos que en ambos parques exista unha zona cuberta, con teitos amplos e resistentes para poder seguir xogando sen mollarnos e para que no verán teñamos unha boa sombra. Deste xeito os parques serían seguros todo o ano. Agora tócame falar da parte máis divertida, xogar. Queremos parques onde sempre haxa algo novo por descubrir. Por iso pedimos retos e xogos que motiven, como pirámides para escalar, circuitos de equilibrio, tirolinas pequenas ou redes altas. Xogos para grupos que fomentan a amistade, mesas de ping-pong, xogos de mesa xigantes pintados no chan, oca, tres en raia ou parchís. Propoñemos tamén fontes de auga potable, porque despois de correr dá moita sede. Bancos cómodos e mesas para merendar ou facer reunións. E algo que nos encanta, columpios diferentes, como vasoiras ou columpios dobres, para xogar en parella. En resumo, queremos parques onde nenos e nenas de todas as idades teñamos espazo para explorar, inventar xogos e pasalo xenial cada día. E para finalizar, quero falar dunha parte esencial, a inclusión. Para nós é fundamental que todas as nenas e nenos do concello teñan as capacidades que teñan, poidan xogar xuntos e sentir que o parque tamén está pensado para eles. Por iso pedimos xogos adaptados para persoas con mobilidade reducida, columpios con respaldos, ramplas anchas, chans completamente accesibles, elementos que non requiran só forza física para desfrutar. Para o alumnado TEA propoñemos algunhas cousas que axudan moito. Zonas tranquilas, con menos estímulos e cores suaves, sinalización clara con pictogramas que expliquen para que serve cada xogo, elementos sensoriais como painéis con textura, rodas xiratorias ou instrumentos musicais suaves. E sobre todo espazos nos que poidamos participar, incluíndo xogos cooperativos onde o importante non é competir, senón xogar xuntos. Así conseguiremos parques onde ninguén quede fóra. Moitas gracias. Pasamos á seguinte intervención. Agora. Teñen a palabra Elena Carracedo, Santiago Martínez e Bruno Pazos, representando o CIP Ramón Otero Pedrayo. Ola, somos Elena, Santi e Bruno, os voceiros de cuarto, quinto e sexto de primaria do CEIP Ramón Otero Pedrayo. Como sabedes, o noso colexio é un dos máis importantes do Concello da Laracha, xa que somos arredor de 600 nenos e nenas. Nós vimos en representación de todos eles para trasladarvos as nosas ideas sobre as melloras que se poden facer desde o Concello. Comezaremos dando as propostas para os parques novos. Pensamos que o chan do parque debería ser de caucho e materiais reciclados para que os nenos e nenas non se fagan dano. Tamén nos gustaría que houbese unha zona de intercambio de libros, onde poidamos coller ou deixar libros xa usados. Ademais, gustaríanos que o parque tivera unha zona para practicar deporte, unha tirolina, unha rede tridimensional, mesas, bancos e unha fonte para beber. Tamén nos parece importante que unha parte estea cuberta, xa que na Laracha chove moito. Para rematar cos parques, estaría ben que teñan unha decoración bonita con debuxos infantís. Ata aquí foi todo en relación ás propostas para os parques novos. Agora eu vos vou a trasladar as ideas que tivemos en relación ao noso colexio. Creemos moi urxente unha reforma ou mellora dos baños do cole, cambiar as cisternas, poñer billas novas, etc. Se fose posible, gustaríanos que se construíra unha pequena cuberta desde o edificio de educación infantil ata o comedor para que os nenos non se mollaran nos días de choiva. A nós tamén nos encantaría que construísen unha tirolina na zona nova do patio, sería moi divertido. Gustaríanos mellorar os accesos ao colexio e a seguridade do alumno, poñendo beirarrúas e un paso de peóns. Tamén pedimos un carril bici ata o cole co seu aparcamiento para bicicletas. Agora, a miña compañeira Elena trasladaravos as propostas para o concello en xeral. Pois falando de bicicletas, encantaríanos que houbese un punto de alquiler de bicicletas e incluso de patinetes. Unha piscina exterior para os días de calor ao lado da piscina municipal. Tamén auga quente para as duchas do pabillón municipal, que arranxen o chan das pistas e o parque canino e que para as aldeas de Laracha suxerimos que poñan máis iluminación en algún punto en concreto, como en San Román, pintar un paso de cebra dos chalés á farmacia. Isto é todo pola nosa parte. Moitas gracias por escoitarnos, esperamos que tomedes en conta as nosas peticións. Moitas gracias. Gracias. Pasamos, a ver, siguiente turno, Elías Lista, Dylan Varela e Julia Ramilo, en representación do CIP Alfredo Brañas. Bueno, o meu nome é Julia, como dixo o alcalde, vou falar dos parques e dos lugares de entretenimiento da xente de Laracha e de outros lugares. Como dixo o CEIP de Caión, en Laracha chove moito, precisamos pois que haya canchas cubertas con techo para que a xente cando choiva, que sole ser en moitos meses, vaia a divertirse igualmente. Como eu chámome Dylan e como ben dixo o alcalde, digo, ahora os parques que fan son moi pequenos, porque os tobogáns que fan ahora son pequenos e non baixas tan rápido, baixas despacio. Pois que hagan los parques más ampliados, porque ahora los hacen muy pequeños, porque, por ejemplo, los parques que hacen... Sí. Máis grandes. Algo máis? Tobogáns máis grandes. Tobogáns En conclusión, parques que tengan en cuenta todas as edades de niños. No solamente de niños máis de baja edad. Moi ben. Ah, perfecto. Voso compañeiro ten algo? Non, despois. Vale. Pasamos Moitas gracias. á seguinte intervención, gracias aos representantes do Alfredo Brañas, pasamos á intervención dos representantes do IES Agra de Leborís, Jimena Felípez e Alba Vázquez. Bos días a todos e todas. Eu son Jimena Felípez de primeiro da ESO do IES Agra de Leborís. Eu son Alba Vázquez Méndez, de segundo da ESO. Hoxe estamos aquí en representación dos nosos compañeiros e compañeiras para achegar as nosas opinións sobre a remodelación do Parque do Concello. Consideramos que a renovación deste parque é algo moi importante, posto que é un lugar onde tanto os nenos e as nenas de A Laracha como as persoas maiores poderían pasar moito do seu tempo libre e é importante que, polo tanto, se adecúe ás necesidades e peticións da xente da Laracha. As ideas concretas que queremos aportar os estudantes do Instituto Agra de Leborís para que se teñan en conta á hora de realizar a renovación do parque son as seguintes. Nos gustaría que o parque contase cunha zona cuberta para nos días de choiva poder disfrutar igualmente do parque resguardándonos da choiva e do frío. Gustaríanos tamén que o parque contase con bancos e zonas nas que poder estar sentados e xuntarnos con amigos. Consideramos moi importante tamén que ás proximidades do parque houbese bares ou máquinas expendedoras para poder tomar algo mentras pasamos o día no parque. Tamén nos gustaría que o parque contase con fontes de auga potable e con baños públicos que estean ben cuidados e limpos. Nos gustaría que houbese unha zona con mesas e bancos para poder xuntarnos e que se dispoña de cargadores e enchufes para poder cargar os aparellos electrónicos, como os móbiles, así que como houbese unha rede de wifi gratuita para poder conectarse. Dentro do parque sería ideal que houbese unha zona dedicada para o deporte, onde poder xogar ao fútbol ou a outros deportes. No referente aos xogos dos que dispoña o parque, gustaríanos que houbese un tobogán grande en forma de espiral e unhas tirolinas que vaian dun extremo a outro do parque. E unha zona con area para e casetas de madeira para os máis pequechos. Gustaríanos que o parque tivese distintas zonas para que se poida disfrutar todo o mundo, desde nenos pequenos ata personas maiores. No referente ás cores, gustaríanos que o parque tivese pintado de cores vivos e alegres. Ademais, consideramos que sería moi importante que o parque estuvese ben iluminado e ben coidado. Sabemos que estas peticións conlevan unha responsabilidade e por iso comprometémonos a cuidar o espazo do parque e a respetalo, tanto o mobiliario como o propio espazo. Isto significa non deixar basura e lixo polo chan, coidar o mobiliario do parque, manter as zonas limpias e respetar as distintas zonas que poida haber. Moitas gracias por escoitarnos. Moitas gracias, representantes do IES Agra de Leborís. E por último pasamos aos tres representantes do EPIA, Lucía Lamas, Raquel Castiñeira e Lucía Pérez. Cando queirades. A ver, déixame un segundo. Bos días a todos e a todas. Somos o EPIA e presentámonos como Lucía Pérez, Raquel Castiñeiras e eu, Lucía Lamas. As primeiras nombradas veñen do IES Agra de Leborís, agás eu, que estudo no CEIP Otero Pedrayo. No día de hoxe, 2 de decembro de 2025, celebramos este segundo pleno da infancia e adolescencia para propoñer as nosas inquedanzas e propostas sobre as melloras do noso municipio, como é a Laracha. Nas últimas reunións saíu o tema das reformas dos parques, os cales teñen desperfectos e algúns chegarían a ser moi peligrosos, polas humidades e o óxido. Ao ser a mocidade do pobo, preocupámonos polo futuro dos máis pequenos. Por iso, hoxe ademais de falar da, no, da renovación do parque do noso concello e da creación do parque de Coiro, engadiremos ideas para futuras propostas necesarias para ditas melloras. Bos días, son Raquel e falarei sobre a reforma da Praza do Concello, que agora mesmo está en fase de remodelación. Á súa vez, tamén se reformará o parque que se encontra xusto ao lado. Pedimos, con algo de exixencia, como ben escoitei o resto das propostas, zonas cubertas, xa que en Galicia chove con regularidade e así os máis pequenos poden desfrutar dunha tarde divertida sen ter a necesidade de quedar na casa. Tamén, no mundo no que vivimos, temos máis poboación de mascotas que de cativos. Por iso, é unha suxerencia ter espazos para as mascotas, para aquelas familias que conviven cun compañeiro canino, gatuno, etc. Sería boa idea. Ter un bozón de ideas de cambio para comentar desperfectos dos parques, sempre e cando sexan con seriedade e que non se empreguen para asuntos que non son formais. Aparte, propoñemos uns paneis de información sobre como e con que idade se pode utilizar os elementos para o ocio e o desfrute dos laracheses. Falando da familia, é saudábel uns grupos de tutoría emocional entre alumnos maiores e pequenos para entender como se sinten ambos, para resolver conflitos ou simplemente para aprender todos xuntos en familia. E por último, como no parque que está ao carón do centro de saúde existe unha tirolina, propoñemos unha cama elástica integrada no chan para que esta non saia voando coas rachas de aire. Bos días, son Lucía Pérez. Para comenzar, o novo parque de Coiro, considerando que non temos moitos habitantes menores de idade ou incluso nenos pequenos, propoñemos un parque simple adaptado para todas as idades. Un tobogán de plástico, evitando que sexa de metal polo perigo que poida supoñer o calor do verán, ao igual que sexa de cor clara pola mesma razón. Uns columpios que non teñan apertura no centro polo que sea máis fácil a súa rotura e non podamos mancarnos. E por último, un balancín con muelles limitados para unha persoa. Resulta máis barato económicamente. Tamén añadiremos algunhas papeleiras para manter a limpeza axeitada e unha boa hixiene. E uns bancos para maior comodidade das persoas acompañantes. Como remate da nosa intervención, agradecemos ao Concello da Laracha unha vez máis a oportunidade de participar neste segundo pleno e por todo o que fixo e por todo o que fará para que nós poidamos expresarnos con liberdade e teñamos quen nos escoite, que iso é moi importante. Ser escoitados non é unha necesidade, é un dereito. Moitas grazas. Moitas gracias. Moi ben, pois a verdade é que gracias polas vosas aportacións, son moi interesantes de todos os catro centros escolares e de representantes do EPIA. E eu quería decirvos que sí vamos ter en conta a maior parte das vosas peticións. De acordo? Creo que é necesario e resúmese pois nun apartado que os primeiros que interviron, que foron do Colexio de Caión, que se resume pois en tres palabras: seguridade, disfrute e inclusión. Eu creo que iso que é fundamental, dicir, neso tres, pois que podemos ir incluindo. Primeiro, seguridade, é fundamental. Os parques teñen que contar con todo tipo de seguridade, tanto para os nenos máis pequenos como para xa os nenos tan pequenos, un pouquiño máis maiores, non? Entón, aquí quería, pois, pararme, dicir, é verdade, dicir, que ás veces o material, ás veces de madeira, falabades das tillas, tal, dicir, eses desconchados, por eso van as melloras na maior parte dos parques, independientemente do novo que vai ir en Coiro. As sustitucións vamos ter en conta pois, o tipo de material e as cores que estades expoñendo nas vosas propostas. Disfrute é fundamental. Un parque é para disfrutar. Os usuarios do parque teñen que ir alí a disfrutar e ser un lugar de encontro entre os máis novos e tamén os papás e os avós que van con vós e que tamén que teñen que estar cómodos, seguros e ter os elementos necesarios para poder tamén eles disfrutar con vós no parque. Xogos adaptados ás distintas idades. Creo que é outro tema que se repetiu nas exposicións de todos, non? Dicir, ás veces pensamos, pois, independientemente que a inclusión, que é necesario, pois, ter xogos adaptados para que todo o mundo poida participar, pero tamén recoñecemos que ás veces cos parques que van moi centrados en edades moi temperás, en edades de nenos moi de pouca idade. Hai que facer, pois, incluir nesas propostas, nesas novas actuacións, pois que haxa elementos de xogo, pois para edades xa un pouco maiores. Polo resto, é dicir, hai algunha previsión xa de parque coberto como vai ser, dicir, a proposta que temos para o parque que vai ao lado da Casa do Concello que está nestes momentos en obras. E, según haxa medios e disponibilidade, iranse estudiando o resto dos parques para ir, metendo xogos que acabades de comentar con estas características, e ao mesmo tempo, pois tamén espacios donde poidamos cubrir. Estudiar o tema dos tobogáns, é dicir, que falamos un pouco, creo que se tocou o tema de tobogáns un pouco para a xente xa un poquiño máis de edad, mellor falando de 12, 13 anos, de acordo? E, bueno, eu un pouco, pois, quero agradecervos as aportacións, a verdad que son moi valiosas, creo que estudiastes o tema a fondo e que nos deixades os deberes moi interesantes ao Concello. Por eso vamos tratar de, donde sea, donde haxa posibilidad, pois as distintas propostas que nos fostes facendo, pois que se vayan tendo en conta. É dicir, volvo a incidir, inclusión, disfrute e seguridade. Creo que se resume, dicir, nesas tres palabras que foron as que se abriu o turno de intervencións. Moitas gracias e abrimos un novo turno de intervencións. Se alguén quere aportar algo máis ao que expuxestes. A ver, empezamos por Callón. Solo referido aos parques, despois entramos en rogos e preguntas. No. Ahora xa o dos parques xa fixeron as súas intervencións. Pois rogos e preguntas. Seguimos pasamos aos rogos e preguntas para que expoñades todas aquelas outras propostas que traídes. Pois vale. Seguimos o mismo Colexio de Callón. Agora gustaríame compartir algunhas propostas que pensamos especificamente para Caión, o noso pobo. En primeiro lugar, pedimos que no paseo marítimo haxa farolas máis grandes e máis resistentes, porque as que hai agora rómpense con facilidade e ás veces queda pouca luz para pasear cando xa é de noite. Tamén creemos que sería moi útil poñer redes novas e fortes na pista de fútbol, para que o balón non saia continuamente e así poidamos xogar mellor e con máis tranquilidade. E outra idea que nos gustaría é crear un parque para animais, para que as mascotas poidan correr e divertirse nun espazo seguro. Eu vou a continuar con máis propostas para que Caión siga mellorando. Pensamos que sería moi interesante organizar visitas guiadas para o turismo, porque temos moita cultura, historia e paisaxes que ensinar ás persoas que nos visitan. Tamén propoñemos que os mariñeiros de Caión poidan facer obradoiros de pesca para transmitir os seus coñecementos e tradicións ás nenas e nenos e tamén á xente que queira aprender. E por último, algo que necesitamos moito é cubrir a pista deportiva para poder usala tamén cando chove e ademais facer unha pasarela que una o colexio coa pista cuberta para evitar cruzar zonas perigosas e non mollarnos cando imos ata alí. Estas serían as nosas propostas para seguir mellorando Caión. Para rematar, queremos darvos as grazas pola vosa escoita e pola oportunidade de participar neste pleno municipal. Foi un auténtico pracer estar aquí, porque, si, as nenas e nenos temos moito que decir, que propoñer e que aportar ao noso concello. Bueno, moitas grazas. Gracias a vós. Moitas gracias a vós. <coughs> Bueno, eu quería ir contestar, pois xa, se vou vos dicindo, dicir, individualmente por cada colexio. Vamos a ver, farolas, é verdade que temos varias veces por roturas de farolas. Estás estudiando, dicir, un sistema de farolas que den a iluminación que é necesaria para poder andar polo paseo marítimo de noite e que, bueno, a ver, pois pediremos aos vándalos que non se ceben con Caión como veñen facendo últimamente. Perdón, vamos a cambiar o sistema de iluminación. As redes da pista polideportiva, si vas a cambiar as redes, si, estase facendo conveniente, pero bueno, é necesario con ese deterioro tan frecuente, pois ilas cambiando cada pouco tempo. Pois eso vaise facendo. Vaise estudiar o mismo tema dun parque para os animais. De acordo? Ter unha proposta, é dicir, dun área para mascotas ou un pouco así parecida á área canina que temos aquí na Laracha. Era un pouco o que pretendía. Bueno, visitas guiadas de turismo. Estanse facendo xa visitas guiadas. É verdade que ao mellor, é dicir, iso ten que chegar máis ao colexio, é dicir, é que tamén podedes participar nese tipo de visitas guiadas que se organizan en Caión ou de acordo coa dirección do centro, pois o mesmo que hai xornadas que se fan pois de limpieza de praia, de ver un pouco pois, é dicir, o estudio en sí do propio entorno, pois tamén as visitas guiadas que se poden organizar de acordo ca dirección do centro e tamén os obradoiros. Eso que sí é interesante, que a propia xente que traballou no mar relacionada ca pesca, pois que poida impartir algún curso, é dicir,. As atadoras, é dicir, os mariñeiros, os mariscadores. Bueno, pois falaremos ca propia cofradía, ver que posibilidades hai de que tamén se fagan eses obradoiros sobre a pesca. <coughs> Perdón. Cubrir a pista polideportiva xa é un tema máis complicado porque a pista non cumple as medidas reglamentarias para ser unha pista <coughs> unha pista para calquer tipo de actividade deportiva, como pode ser fútbol sala, balonmano, tal. É unha pista exterior dun colexio, pero non medidas dun pabellón cuberto. De aí, sí, dicir, estou mirando ao director, pois que si vai haber algún cambio, sabedes que se vai a iniciar pois a reforma do edificio de Caión, donde están o que eran as antiguas escolas da INSA, donde está o centro médico. E tamén se vai facer un cambio, a verdade é dicir que polas modificacións educativas que hai, pois é necesario dispoñer de máis espacios dentro do propio colexio. E xa vimos dir, donde estaba a antigua biblioteca, eso vaise convertir no espacio para madrugadores e tamén para o novo consello escolar. De acordo? O sea que así, novo comedor escolar. Por eso, así tedes máis, aí vai haber o espacio que se está utilizando dentro do propio centro vai quedar libre para ter pois outra aula totalmente dispoñible para as necesidades do ensino do centro. Por eso, ter madrugadores e novo comedor para o edificio da INSA que está con porta accesible ao propio patio do colexio. De acordo? Contestado desde Caión. Ben, pois pasamos ao seguinte, que era Otero Pedrayo. Otero Pedrayo. Que xa expuxeron antes algunhas das... Sí, eran todas. Eran todas. Eran todas. Bueno, pois daquela vamos a... Eu xa fun apuntando por aquí o que viño do Otero Pedrayo, principalmente era accesibilidade andando ao propio colexio. Sí. Dicir, bueno, sí, dicir, aí hai un plan, é un plan municipal de desarrollo de mobilidade urbana. Bueno, aí temos pois algún proxecto xa en marcha e según haxa de medios, pois irase facendo. Primeiro, hai un proxecto presentado de novo acceso ao colexio, dicir, aquela zona que vistes que estes días que estiveron traballando alí fora. Eso vai ser todo un aparcamento novo donde van ir os autobuses e os pais ou os que levan os coches particulares para levar os alumnos ao centro. Eso vai ser nova entrada ao centro, dicir, totalmente acondicionada con aparcamento para autobuses, tal, con iluminación, e tamén temos ter un proxecto dicir, de construcción de novas beirarrúas que van dar ao colexio Otero Pedrayo. É verdad que é o colexio de máis alumnado, ten sobre 600 alumnos nestes momentos, e consideramos que é necesario pois ter que esa mobilidade que sea máis cómoda tanto para os pais ou para os avós que vos acercan ao colexio no coche como para o transporte escolar. Hai outros temas que se plantexou, dicir, como é dicir, deixar enlazado con a pasarela cuberta zona desde o edificio, o horario de infantil hasta o comedor, non? Eso está plantexado á Consellería de Educación, que é quen ten realmente as competencias e quen pode acondicionar esas obras. E con respecto aos parques infantís, pois trataremos de facer as melloras necesarias, aínda que non van neste proxecto, que van os cinco parques, pero sí, é dicir, hai un mantemento, é dicir, ter os elementos de xogo nas mellores condicións posibles. Non sei se me quedou algunha cousa, supoño que me quedaría moito. Non? Non. Moi ben, pois gracias polas preguntas. E pasamos ao seguinte, que era o colexio Alfredo Brañas Paiosaco. Pois pódese facer máis carriles bicis por parroquias, por máis parroquias, pa poder ir en bici e pasalo ben e facer ejercicio. Eu propoño para o noso colexio goteras do noso pabellón, xa que pasamos moitos días sen facer gimnasia polos problemas de goteras e temos moitos periódicos colocados onde hai charcos. <clears throat> Tamén pedimos máis actividades extraescolares en máis aldeas ou parroquias. Tampouco hai transporte dende o cole polas tardes. Por exemplo, para ir a unhas actividades extraescolares, a veces nas nosas nais non nos poden levar, pois que hayan transporte ou algo relacionado con ir para as actividades extraescolares. Despois, queríamos que en vez de que el campo de fútbol que tenemos en el colegio esté hecho de piedras, esté hecho de hierba artificial, porque cuando un niño se cae, pues deshace toda la rodilla. Esas sido as nosas propostas para mellorar a nosa convivencia na Laracha. Gracias. Moi ben, pois a verdad que propostas moi interesantes. O primeiro é o do pabellón, así que estamos tratando de poder correxir todo o tema, o problema que estamos na coberta, e tamén da condensación, porque que se forma condensación, está a pista moi resbaladiza e moitas veces non é o tema das goteiras, senón é da propia condensación. Vale? Metéronse sistemas de ventilación, de aireación, pero non chegan a funcionar todo ben que quixéramos. Con respecto a ter carriles bici nas parroquias, é dicir, é un tema interesante, bonito, costoso e moi difícil de facer. Pero bueno, a proposta é, desde logo que é interesante. Estamos con un proxecto, é dicir, que se comentou antes, é dicir, que é un proxecto de turismo que estamos con distintos concellos tamén da nosa comarca para ver a posibilidade de introducir o sistema de alquiler de bicis. É dicir, falábase tamén de bicis e de monopatín, de patins, non? De patins. Sí, foi aquí. Bueno, moi ben. Bueno, pois eso sí, estamos estudiando, dicir, a ver as posibilidades que temos de poder poñer eso en funcionamento. Bueno, é algo que xa se está tratando. Bueno, o do transporte das actividades, eso é moi complicado. É dicir, hai unha seguro dicir, hai cerca de 40 actividades directamente organizadas polo Concello que se poñen en marcha agora no mes de outubro, se puxeron, non? É dicir, moitas van enfocadas a propios rapaces da vosa idade. Pero poñer transporte para poder desplazarse ás parroquias ou facelas no colexio, poñer un transporte para que os nenos veñan ao colexio e vai e tal, eso económicamente non o podemos, debo dicir, eso é moi difícil. É moi difícil poderlo levar a cabo. Eu anímovos, é dicir, a que participedes nas actividades e que nos pidades, é dicir, aquelas que vos gusten máis, se non están postas en funcionamento, pois que se estudaría cales serían as que poñer as que vos gustaría. Campo de fútbol. Campo de fútbol. Ahora mismo, o primeiro proxecto, é dicir, que vai para o colexio de Paiosaco, é un edificio para o novo comedor. Non vai ser solo para o comedor, vai ser un espacio donde se poidan facer actividades ou reunións con vós e tamén cos vosos pais e ao mesmo tempo para o comedor. Dicir, o campo de fútbol, para dotalo de erva sintética, temos unha valoración feita, pero o campo ten que reunir condicións de superficie para ter un campo que se poida utilizar para que se poidan celebrar non só utilizalo os alumnos do colexio Alfredo Brañas, senón que fora do horario escolar, pois que se poida utilizar pois por equipos de fútbol, dicir, pois de categorías inferiores ou de perdón, ou para campo de entrenamento. Eso significa estase facendo unha modificación do plan urbanístico para vincular máis terreno ao colexio de Paiosaco para poder facer un campo cas medidas reglamentarias. Eso xa se pasou a primeira fase de exposición pública. Creo que están todas. Ten razón, cir que aquel campo non está en condicións de utilizar. Pero tampouco hai problema se algún día tedes unha competición, cir, non só cir, durante recreos e tal, se hai que organizar algunha competición de fútbol e tal, o campo de Porta Santa é un campo municipal que está á vosa disposición para poder utilizar. De acordo? Independientemente de que organicen pois, os clubs de fútbol. Máis preguntas? No. A ver, pasamos agora ao Agra de Lugones. Para rematar, imos a facer algunhas propostas que consideramos que poderían ser beneficiosas para o concello. Nos gustaría que arranxasen as pistas e as redes das porterías, que se arreglen as aceras, arranxar o polideportivo, amais outros pabellones, que ao longo do concello se coloquen casetas para os cans e gatos callejeiros, facer un mercadillo na plaza do concello que se realice unha vez ao mes, dispoñer de máis bares, restaurantes e chucherías. E por último, que haya máis farolas, porque hai calles que quedan a oscuras. Moitas grazas pola vosa atención e por contar con nós para este pleno. Moi ben, moitas gracias a vós. A verdad que son propostas, algunha que sí que se vai poñer en marcha. Temos solicitado o arranxo das pistas que están detrás do IES, que era o pabellón, pois temos que mirar, bueno, cales son aquelas medidas máis rápidas ou necesarias no pabellón do IES. Dicir, o tema das casetas ou tal para cans abandonado, temos que estudialo a ver se eso é factible. Despois, bares e cafeterías é un tema de iniciativa veciñal, privada, particular. Nós aí que, pois, se nos gustaría cantos máis locales de comercio se poidan crear, montar tal en todo o territorio municipal, benvidos sea. E o tema das farolas, bueno, pois estudiaremos incluso con vós cales son as rúas que vedes que é necesario que se poña mellor iluminación pública. De acordo? Boas propostas, moitas gracias. E pasamos ao EPIA. Que tedes moito apuntado, a ver. Creo que non trouxeron ningunha. Trouxestes algunha proposta? A ver, Raquel, veña. Pois nós máis ou menos como o CEIP, o sea, dixémolo máis ou menos todo, e máis ou menos generalizado tamén como que propuxeron o do IES, o das pistas, que o suelo que é moi resbala e manca moito as rodillas, sobre todo, si caes, rodillas, en general, o corpo. Pois nada máis, máis ou menos generalizado todo o que expuxeron os compañeiros. Moitas gracias. Máis, non tedes máis. Bueno, moitas gracias. O tema das pistas é un tema que se lle deu volta e vaise cambiar por completo, tanto o peche, a rede, vaise facer algún acceso peatonal tamén, é dicir, aos outros xogos de calistenia, e vaise cambiar o chan, que é o máis urxente, de acordo? Das dúas pistas que hai, vaise cambiar o chan ás dúas pistas. E tamén, é dicir, pintouse un mural nos muros que hai de acceso entre a praza e as pistas, pero no resto fixeron aí, dicir, grafitis e tal. Vamos a ver si os propietarios desos muros nos permiten preparalo e seguir facendo murales aí neses muros no frente das pistas. Bueno, eu supoño que esperaríades contestacións moito máis largas, moito máis tal. Eu o que quería era darvos as gracias enormemente pola vosa participación e animarvos a que participedes no EPIA. Temos representantes do EPIA participando no pleno, representantes do EPIA aí entre o público, pero sabedes que o EPIA é un órgano, no que podedes participar todos os alumnos hasta os 18 anos. Por eso, animarvos, sabedes que hai reunións cada 15 días no que se tratan estes temas. De acordo? Bueno, pois moitísimas gracias a todos. É dicir, gracias a todos que estades aí no público, aos que nos estuveron vendo desde as súas casas ou desde os centros escolares e, sobre todo, aos participantes neste segundo pleno infantil. Creo que é unha experiencia moi positiva e queremos, desde o Goberno municipal, pois agradecervos as vosas aportacións, que son moi valiosas e que se van ter en conta. Levantamos a sesión. Pois moitas gracias..